O Concello de Valga continúa afondando na historia da súa artista máis recoñecida, a Bella Otero. As últimas novidades da bailarina chegan grazas ao libro monográfico escrito por Leoncio Feijóo. O autor recompilou a través de recortes da prensa españois e franceses as primeiras actuacións da artista de Valga. La noticia máis antigua que encontré data de 1887, es en la prensa francesa, y nos viene a decir, lo dicen en francés, lo voy a decir en castellano, que hay una señorita que se llama Carolina Otero, que está por tierras francesas y que es una fenómena con las castañuelas, en el mundo del baile de las seguidillas. Segundo o escritor, a prensa demostra que a Bella Otero triunfaba xa a finais dos anos 80 en Francia. O autor recolle tamén as súas actuacións en Cataluña no ano 89 e as relacións descoñecidas da artista co xénero da zarzuela. Desta época, o autor atopou ademais a primeira imaxe que se rexistra da Bella Otero. Lo publica un semanario catalán en 1889 y es el primer retrato que se conoce. Como veis, discrepa un poco, es un poco diferente a la idea que tenemos todos de la imagen estereotipada de Carolina Otero, ¿no? Que es una mujer que se peina con raya al medio, con el ondulado a los lados, ¿no? Un peinado simétrico, porque esto es un poco anterior a los triunfos de París, ¿no? Que cuando fija ella su perfil. Dende o Concello destacan a importancia para a vila e para o Museo de Historia de descubrir máis datos sobre a vida da súa artista. Xa só co retrato que mostra na portada xa é unha cousa que ninguén tiña constancia deso, non sabíamos como podría ser. Xa é un punto máis a favor. Fala das primeiras actuacións, fala dos primeiros pasos, como quen di, artísticos de Carolina Otero, e para nós, pois, é todo o que sea documental para este museo, para este concello, pois sempre vai ser benvido. Van a aportar máis ao patrimonio que temos nós aquí recollido neste Museo da Historia, onde ten unha parte importantísima a Bella Otero, a figura máis importante do Concello de Valga. O libro estará disponible para a súa lectura nas bibliotecas de Valga e no Museo de Historia. Para aqueles que o queiran mercar, poderán facelo nas vindeiras datas en librarías de Pontevedra e Valga.